todos a unha. Ola, amigos. Había unha vez 4 aspirantes a rei e un pobo baralla no que había de todo: bastos, espadas, copas e ouros. Un bo día, os 4 candidatos quixeron saber cal deles era o máis querido. Decidiron mesturarse entre os súbditos reais, cada un ao seu aire, e confundidos con eles tentar de gañar adeptos. Pero mira ti por onde, todas as xentes do reino a unha decidiron primeiro darlle las costas. Dixeron logo oink, oink e manda truco. Con esta popular maxia deixaron en evidencia primeiro ao candidato a rei de espadas, logo ao das copas, en terceiro lugar ao da maza e por último ao dos cartos, porque ningún deles lles servía para tan alto cargo. Para facermos o truco de hoxe precisamos unha baralla e 4 reis trucados. O segredo do truco de hoxe lévano os reis nas súas costas, onde pegamos outro de espadas, outro de ouros, outro de copas e outro de bastos, axustándoos ben por aquí, polos cantos. O que resta é moi sinxelo. Só tedes que abrir a baralla en abano e dispoñer, distribuíndoos polo medio, os 4 reis trucados. Cando lle deade a volta a todo, os únicos que darán a cara serán eles 4, dando unha soberana sorpresa. Agora o truco está nas vosas mans.